Para instalar unha aplicación web, o primeiro que imos facer é comprobar que os servizos do XAMPP están arrincados. Para eso, imos ao directorio opt-lamp, vale? Dentro dese directorio, executamos o comando para arrincar os servicios. Non están en execución e, polo tanto, os iniciamos. Ben. Agora, se o comprobamos, vemos que o Apache e o MySQL xa están arrincados. O seguinte que hai que facer é ter descargado o paquete de instalación da aplicación web, por exemplo, o Moodle, e ter asignado os permisos correctos a este paquete para que poida executarse. Ter lectura e escritura e marcado o check que permita a execución do arquivo. Ben. Logo aquí imos ao directorio onde está o paquete. Lembrade que será o directorio persoal do voso usuario de inicio de sesión. Dentro do home, o cartafol ten que ter o nome do voso usuario e logo, dentro de descargas, se facemos un ls, aquí temos o paquete de instalación. Vale. Lembrade que para executar un arquivo temos que usar privilexios de root. Polo tanto, poñemos sudo // para executar un arquivo e o nome do arquivo que queremos executar. Premeríamos Enter, nos pediría o contrasinal de root, o poñemos e xa inicia a execución.